O martes de Entroido volveu encher de cor, tradición e retranca as ruas de Sande, nunha das xornadas máis esperadas do Entroido ourense. Dende primeiras horas da tarde, veciños e visitantes congregáronse para presenciar a saída dos seus personaxes máis emblemáticos, auténticos protagonistas dunha celebración que conserva intacta a súa esencia rural e popular. Abriron a comitivas bonitas, cos seus traxes coidados e cheos de detalles, agregando elegancia e alegría ao percorrido mentre saudaban o público entre risas e complicidade. Pouco despois fixo a súa aparición o oso, un dos momentos máis esperados. Entre carreiras e pequenas persecucións, sementou alboroto polas rúas, espertando berros e gargalladas, especialmente entre os máis pequenos. Tras el chegou a vaca, símbolo festivo que percorreu o pobo repartindo sustos e diversión, mantendo viva esa tradición de xogo e participación directa co público. E pechando o desfile, como non podía ser doutra maneira, foron as sabutardas, coa súa presenza rechamante e desenfadada, poñendo o toque final a unha tarde marcada pola música, as coplas improvisadas e o ambiente de convivencia veciñal. O martes de Entroido de Ensande non é só unha festa, é identidade, é memoria colectiva e é transmisión de tradición entre xeracións.